día a todos e todas os ointes de Radio Líder Santiago. O certo é que hoxe estamos de festa porque hoxe estreamos programa que é a tertulia política de Radio Líder Santiago. E o certo é que como precisamente estamos inaugurando este programa para todos e todas vos, pois temos verdadeiramente uns invitados de luxo. Vale, imos falar nestas tertulias políticas sempre da actualidade política do noso concello, de Santiago de Compostela. Temos, en primeiro lugar, a Ramón Quiroga, que, como lembraredes moitos, foi concelleiro de Facenda en goberno con Agustín Hernández, sendo este alcalde, e foi tamén vicevoceiro do Grupo Popular durante o último goberno de Xosé Antón Sánchez Bugallo. Moi benvido, moitas grazas por estar connosco. Bo día, Ramón. Bo día e moitas gracias, Paco. Temos tamén con nós a Rubén Cela, quen foi voceiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, do BNG, durante dous mandatos, de 2011 a 2015 e 2015 a 2019, co que tive, igual que con Ramón, tive a oportunidade e a honra de compartir corporación e compartir plenos. Rubén, moi bo día, moitas grazas, benvido. Moi bo día e moitas grazas a Radio Líder polo convite, e para mí é un placer estar aquí con todos e todas vos. E temos tamén con nos a María Vilas. María Vilas, lembraredes que foi deputada no Congreso dos Deputados por Ciudadanos e foi candidata á alcaldía do Concello de Santiago de Compostela nas eleccións do 2019. María, moitas grazas por estar connosco, moi bo día e benvida. Pois moitas gracias a vos, Álvaro, Paco, gracias a Radio Líder polo convite e nada, gracias por dar a oportunidade de participar tamén a sociedade civil na política da cidade que tanto nos interesa a todos, non? Que a política da cidade é a política da sociedade civil, é a que máis nos interesa. E quen vos está falando, para todos aqueles que aínda non identificaches a miña voz, eu son Paco Reyes, eu fun voceiro do Grupo Municipal Socialista no mandato tamén de 2011, cando se presentou Xosé Antón Sánchez Bugallo, pero o Partido Popular ganou aquelas eleccións, se formou o goberno. Posteriormente fun candidato á alcaldía de Santiago de Compostela polos PSDG-PSOE no 2015, estiven de voceiro ata o remate dese mandato que foi no 2019, que se presentou Xosé Antón Sánchez Bugallo polo PSDG, e foi o período de 2015 a 2019 no que gobernou a cidade de Compostela Aberta, sendo Martiño Noriega o alcalde de Santiago. Moi ben, se vos parece, imos entrar xa en materia. Hai dous temas que gustaríanos tratar hoxe. O primeiro, se vos parece ben, ia ser a taxa turística, que está de moita actualidade, a taxa turística da que se estivo falando os últimos anos moito e que parece ser que agora vai haber a posibilidade de implantala. Imos ver as vosas opinións, se paga pena, se non paga pena, as dificultades, o que pode ter de positivo, o que pode ter de negativo. Adiante, quen quero primeiro? Ramón. Pois, moitas gracias a Radio Líder e gracias pola presentación, Paco. Bueno, no tema da taxa turística, que é un tema que todos coñecemos, que está no debate social, eu aquí son partidario dun lema que no seu día utilizou o Partido Socialista, que OTAN de entrada non, porque é dicir que eu creo que a taxa turística isto non é Barcelona nin é Palma de Mallorca. Isto somos unha cidade que non chegamos apenas aos 100.000 habitantes e, por lo tanto, estamos moi lonxe do que son as únicas dúas cidades españolas que teñen implantada a taxa turística, nin Madrid, nin Valencia, nin outras cidades moitísimo maiores que Santiago. Por lo tanto, aquí son partidario de OTAN de entrada non, e xa veremos, non? Quero decir que aquí se instalouse un falso debate auspiciado por determinados sectores, incluso instado políticamente, que era ligar un pouco a taxa turística á turismofobia. Eu creo que é un falso debate no que temos que ter moito cuidado, porque que as cousas de comer hai que ter, xa digo, moitísima prudencia. Escenificar pequenos actos que un neoyorquino, un berlinés
poda tomar un pincho de tortilla no Obradoiro e significalo como un acto de vandalismo, etc., creo que é exagerado. Evidentemente todo molesta, pero hai que ser conscientes de que, por exemplo, outras cidades se encandilan o tema do turismo como é Vigo e non parece que o alcalde lle vaya mal. Eu creo que hai que ser conscientes que hai máis turistas en Santiago, pero hai máis turistas en toda España, hai máis turistas en Galicia. España vai a ser o primeiro país turístico do mundo, por riba de Estados Unidos e de Francia, aporta ao PIB máis dun 15% e supón un gasto de 150.000 millóns de euros. E, polo tanto, para Santiago é de gran relevancia contar cos turistas. Quero decir que nesto hai que facer un test de racionalidade. Creo que primeiro habería que haber feito unha serie de medidas preventivas, como regular os fluxos, como poñer máis guías turísticos, como poñer rutas alternativas, como poñer máis policía ordenando esos fluxos. Creo que esa labor non se fixo e fuimos directamente a un debate de tasa turística e turismofobia. Creo que aquí a Xunta de Galicia fixo o que tiña que facer, que era facilitar esa implantación ao Concello. Despois é unha responsabilidade propia do Concello tomar esa medida, pero eu creo que se poderían haber tomado outras medidas previas disuasorias e despois decidir se realmente queríamos unha tasa turística. En todo caso, remato, creo que é moi importante recalcar para a sociedade en Santiago e para o que é importancia da industria non ligar a tasa turística á turismofobia. Rubén. Sí, bueno, despois do OTAN de entrada non, foi un OTAN sí, non? Entonces non sei se eso vai condicionar tamén a posición final do Partido Popular, non? Pero máis alá da brincadeira. Vamos a ver, eu creo que un debate trampa exclusivamente ir un debate binario tasa turística sí, tasa turística non. Eu creo que a pregunta clave é tasa turística para qué? Eu creo que ese é o debate clave, non? A partir de aí, vamos a ver, eu creo que un debate que está cargado de moita demagoxia. O debate de fondo é o seguinte: o turismo ten beneficios para Santiago? Evidentemente, sí. O turismo ten persuizos para Santiago? Evidentemente, tamén. Vale? Entón, hai moitos veciños, moitas veciñas de Santiago que non se benefician de forma directa da afluencia turística, pero sí cos seus impostos acaban pagando un sobrecoste de limpeza, de seguridade e de outro tipo de cuestións que fan falta facer a nivel municipal para a debida atención das persoas que visitan a nosa cidade. Por lo tanto, a pregunta é: deberían esas persoas que nos visitan corresponsabilizarse con parte deses gastos? Bueno, eu digo que sí. Eu digo que sí. Entre outras cousas, porque isto que se está facendo na maioría de Europa, non? Quer dizer, neste caso o Estado español vai con moito retraso respecto a Italia, Francia ou mesmo Portugal, non? Eu esta fin de semana, por traballo, estiven en Girona, paguei tasa turística en Girona con total normalidade, non? O caso de Santiago, ademais, é un destino turístico completamente inelástico, non? Que quer dicir inelástico? Pois que non somos un destino de sol e praia, que si sale outro destino máis competitivo cambia as Canarias por Túnez, non? Quen ven a Santiago, ven a Santiago. É como quen quere ir a ver a Torre Eiffel, vai a ver a Torre Eiffel, ou quen quere ir ao Vaticano, vai ao Vaticano. Ninguén deixa de visitar Santiago porque lle cobren €1 por noite por dormir. Eso non vai ser así, e acabarse demostrando que non é así, como non é en Barcelona, como non é en Mallorca e como non é en ninguna cidade que ten tasa turística, non? Pola contra, que pode acontecer? Bueno, pois que o Concello de Santiago recaude toda unha serie de fondos a maiores que poderá dedicar tanto a mellorar todo o seu plantexamento de política turística como outro tipo de bens e servicios, non? Por lo tanto, eu creo que é correcto, creo que está ben rectificar e creo que parcialmente a Xunta de Galiza rectificou, quero dicir, polo menos pasou dunha negativa, eu acordome de algunhas declaracións do señor Rueda e do señor Feijóo previamente moi contundentes en contra da tasa turística, a ir vendo pois, que hai unha pulsión social, que hai unha maioría da veciñanza de Santiago que eu estou convencido que está a favor da implantación desa tasa, e a ir modulando un pouco eso ata facilitar parcialmente que se pode implantar. E remato con isto. Por que digo parcialmente? Porque eu creo que realmente se isto se quixera facer ben, isto non é un imposto municipal. Quer dizer, eu creo que o lóxico sería facer unha regulación, pois parecía que pode haber co canon eónico, por exemplo, non? Quer dizer, donde hai un sistema de recadación centralizado a nivel galego e a partir de aí
pois a Xunta de Galiza pois se queda cunha parte do recaudado para determinado tipo de políticas que sean a nivel galego e outra parte pois se transfire aos concellos. Creo que esa sería a forma máis acaída para poder facelo. Entre outras cousas, porque o Concello de Santiago ten capacidade para a xestión dun tributo deste tipo, unha taxa ou o que fora. Pero hai concellos máis pequenos que poden ser moi turísticos, que podrían ter interese en implantar a taxa turística e que non terían medios para poder facelo e que pode ser disuasorio, non? María, moitas grazas, Rubén. María. Bueno, pois un pouco aportando o que xa dixeron os meus compañeiros, baixo o meu punto de vista, a sociedade en Santiago de Compostela ten outras prioridades que non son a taxa turística. Eu coido que Santiago de Compostela nos últimos 13 anos vai a deriva sin un proxecto de cidade claro, a pesar dos diferentes gobernos que estiveron na cidade, e ese é o principal problema que afronta unha cidade capital que perdeu liderazgo nestes últimos anos en todos os eidos, non? Tanto no social, como no político, como no económico. Polo tanto, creo que para os cidadáns de Santiago o máis importante non é o debate da taxa turística, pero tendo en conta que é un dos temas a tratar no día de hoxe, direi que o turismo, lonxe de demonizalo, o que temos é que coidalo, non? Porque é unha fonte de ingresos principal para a nosa cidade e, sobre todo, pois, o tema do Camiño de Santiago é a xolla da corona, non? Que temos que coidar e que pois, mimar en todos os sentidos. Polo tanto, penso que ten que haber unha mellora dos servizos turísticos, unha oferta diversificada e que ten que ser un turismo de calidade polo que temos que apostar, non? En canto da taxa turística, como decía, penso que non é un tema urxente, pero é un tema pois que se puxo no foco, non, da cidadanía e da política. Como ben sabemos, pois agora hai unha proposta de levala a cabo. Eu concordo con Rubén de que 1 euro ou 2 euros ou 2 euros e medio non supoñen para o turista unha gran inversión, pero concordo tamén co que di Ramón, non, de que non é necesario para o volumen que manexa a cidade de Santiago, se que non somos Madrid, Sevilla ou Granada, pois aplicar, non, unha taxa turística en estes momentos. E por outro lado, falaba Rubén do para qué, que precisamente para min tamén é o que da cuestión, non? Porque se vai a ser para despois, como sempre, acabar redundando nun aumento do número de asesores que vai haber no Concello, pois non tería sentido, non? Decía Rubén o para que en canto a mellora, sí, a mellora, o que decimos sempre, a mellora para os cidadáns, a mellora para a población de Santiago, a mellora para as infraestructuras, a mellora para os servicios, pero certo é que garantías temos de que iso vai a ser así? Que compromiso podemos facer que nos asegure que o futuro se vai a revertir nos beneficios da cidade e nos beneficios da cidadanía, non? Como garantimos isto? Parece un pouco que se castiga o turista que o fai ben, non? Que chega aquí, que pernocta, que vai a un establecemento a dormir, que paga, que fai uso do noso comercio, da nosa hostalería, e que fai as cousas ben, non? E como se vai a controlar outro tipo de turismo millor que pois fai uso de unha vivenda ilegal, ou o millor que chega e marcha no mesmo día e non pernocta, ou que vai a pernoctar a outro sitio, non? Parece que se castiga un pouco en ese sentido a xente que o fai ben, non? E o turismo en sí xa paga outros impostos, non? Como poden ser o IVA, a taxa de basura dos hoteles, indirectamente o que pagan os establecementos tamén, non? Distinto é que despois haxa un mal reparto entre administracións, non? Do que se recada, que iso mellor sería tamén para debate. Entón, eu penso que en lugar de cargar o cidadán, como sempre, ou os propios establecementos, habría que darlle unha repensada e ter ben claro ese plan, esa aplicación, como iba a ser esa taxa turística e en que iba a revertir concretamente o recadado neste caso. Moi ben, moitas grazas, María. Pois o certo é que, eu penso que temos que ter en conta que efectivamente o turismo para Santiago pois é a Citroën de Santiago de Compostela.
Non somos unha cidade monocultivo co turismo, é certo, porque temos outras fontes de ingresos, temos un comercio, temos empresas importantes, estou pensando na Finsa, estou pensando en Televés, moitas outras, estou pensando na propia Universidade de Santiago, estou pensando na Xunta de Galicia como administración que move moitísimo orzamento, estou pensando na sanidade pública fundamentalmente, porque temos un hospital que move varios centos de millóns, temos tamén a sanidade privada, que tamén ten o seu movimento económico. Polo tanto, o turismo non é monocultivo, pero sí ten unha porcentaxe moi importante, probablemente superior na nosa cidade a media que poda haber no Estado. Non? Algúns estudos falaban no seu momento de que representaba o 21% do Produto Interior Bruto da cidade, non? Todo o redor do turismo. Eu que sí estou plenamente convencido de que o problema que temos na nosa cidade de poder chegar a esa situación de turistificación, non, da que se está a falar, e polo tanto que habería sería que aplicar o que se chaman as 5Ds, non? As 5Ds. A desestacionalización, que é importante para o propio sector turístico, que non vai reducir os problemas de congestión, sino que vai ampliar o número de días que imos ter visitantes e particularmente que imos ter pernoctacións. Despois a descentralización, é dicir, hai aspectos na nosa cidade, hai ofertas na nosa cidade, estou pensando mesmo no rural, se desenvolvéramos, por exemplo, un parque arqueolóxico do Paleolítico, do Neolítico, da Idade do Bronce, da Idade do Ferro, obviamente, moita da xente que ven a nosa cidade probablemente pagaría por estar unha noite máis de hospedaxe para visitar ese parque que podería ser un referente para todo o sur de Europa e que habería financiamento para isto na Unión Europea, por lo tanto, unha posibilidade de centralización. Tamén diversificación, é dicir, o que hai que facer, elevamos moito tempo. Algúns dos que estamos aquí tivemos experiencia municipal dende 2011 e seguimos, despois de deixar o Concello, seguimos interesados, non? E preocupados polo Concello, e o certo é que eu ainda non vin un plan verdadeiramente para procurar esa desconcentración, esa diversificación de oferta na nosa cidade. É dicir, como non collemos toda a xente que está na catedral e no redor da catedral, pois para que visite, por exemplo, Conxo, para que visite, por exemplo, zoas da cidade, como pode ser a Colexiata do Sar, para que visite o Museo do Pobo Galego, para que visite o CEGAC, para que visite a Cidade da Cultura, etc. etc. Polo tanto, eu penso que iso é necesario, é imprescindible, e o que das veces é certo que un ten a impresión de que a taxa turística é un pouco a solución a non ter feitos todos estes deberes. Estamos falando do Partido Popular, estamos falando de Compostela Aberta, estamos falando do Partido Socialista Obrero Español, estamos falando do tempo que levan do propio Bloque Nacionalista Galego en coalición con Compostela Aberta, non? Iso non se veu. Entón, dá a veces esa impresión de que, como non fixen os deberes, vou facerlle un guiño á cidadanía que vai ser, vou castigar, non, ao turismo de alguna maneira, polo menos molesta, pero polo menos que pague, non? Eu penso que é un pouco ese concepto de taxa turística, que, por certo, xurídicamente non é taxa, porque non llemos dar ningún servizo aos turistas que veñen. Eu estou de acordo en varias cuestións. É certo que decía Rubén, bueno, é que temos unha serie do que din os economistas externalidades tanto positivas, obviamente, de crecemento, de xeración de riqueza, de xeración de emprego, e por outra banda temos tamén molestias que se xeneran, non? Eso é certo. Pero claro, sí que é verdade que cando se fala desa taxa, que insisto, non é taxa xurídicamente, teríamos que plantexar por qué. Isto responde á primeira pregunta que eu decía. É un castigo porque non somos quen de facer outra cousa para xestionar o turismo nesta cidade. Para qué? Imos a dedicar o diñeiro da taxa turística, por exemplo, a máis promoción turística para que veña ainda máis xente e, polo tanto, a ter máis congestión? Ou non? Ou imos financiar parte deses servizos, por exemplo, a limpeza, que efectivamente teñen un plus de presión polo feito dos turistas, non? Que nos visitan. A quen imos pagar a taxa turística? Eu estou de acordo co que dixo María. É dicir, claro, parece de alguna maneira que estamos penalizando a quen ven e quen pernocta aquí, e non penalizamos, claro, a quen pernocta fora da nosa cidade, polo tanto, lle dai dinero a outro municipio, e non estamos tampouco penalizando a quen simplemente ven
aquí, visita e marcha, non? Polo tanto, eso tamén o temos que tener moi en conta, non? E por outra parte, que non vai xestionar? Porque claro, nós non somos unha illa, como pode ser Canarias ou como pode ser Baleares, non? Entón, nós podemos poner dous tipos de tasas. A tasa de pernoctación, que imagino que todo o mundo ten previsto que quen sexa o xestor e o cobrador da tasa sexa os establecementos hoteleiros, obviamente, e, por outra banda, podería ser unha tasa imposta aos billetes de avión. Esas son as diferentes posibilidades, non? Apuntaba unha cuestión que a mí parece moi interesante, Rubén, que era a seguinte. Bueno, claro, a tasa Santiago é onde se xenera pois esas externalidades negativas fundamentalmente, pero certo é que, grazas a que existe Santiago, hai moitísimos concellos neste momento que están vivindo do Camiño de Santiago de unha maneira importante. Por lo tanto, parte da tasa que nos debemos poderíamos cobrar aquí, parte desa tasa vai servir para financiar determinados servizos, determinadas cuestións, promocións e demais nos concellos que forman parte dos diferentes camiños de Santiago e que rematan aquí. Eu casi vos diría que comentedes se vos parece algo máis. Eu penso que a tasa turística vai nos levar hoxe o tempo do programa e, polo tanto, podemos deixar outro tema que teñamos previsto que vai seguir de actualidade para a próxima tertulia, se vos parece outra ronda. Bueno, pois brevemente, para que podamos falar todos, eu simplemente o que quería era decir, bueno, creo que todos apuntan cuestións interesantes. Eu creo que neste asunto que incide moitísimo na cidade, do que depende moitísimos empregos, do que depende gran parte da industria da cidade, ainda que hai outro debate de por que non se promociona a empresa, e sempre temos que estar falando do mesmo, non do turismo, pero bueno, eso é outro debate. Eu creo que o que quería expresar é que neste sentido o Concello creo que ten que ter prudencia, non? A Xunta de Galicia fai o que ten que facer, que é habilitar ante unha chamada por parte do Concello que queréis, pois, de alguna maneira, pois, instalar esa tasa turística, facilitar que non se poda facer legalmente. Depois é unha responsabilidade de cada alcalde, de cada Concello, promover esa tasa e, evidentemente, recaudala. Quero decir que hai que ter prudencia porque, en primeiro lugar, é un imposto que vai a ser injusto porque non todos van a pagar a tasa. Van a pagar os que pernoctan. Os que non pernoctan non vai a ser posible recaudar esa tasa. Segundo, porque eu creo que primeiro habería que facer unhas medidas preventivas, como comentou Paco, no sentido de regular os fluxos, ter máis guías turísticos, máis presencia policial, e se despois de facer todas as medidas preventivas non somos capaces de controlar esos fluxos moi concentrados, moi estacionados, bueno, pues se podería empezar a falar desa tasa turística. Eu creo que como ingreso non é unha cuestión relevante para o Concello, porque despois non solamente o ingreso, sino que despois hai que executalo. Ademais, o Concello xa percibe un estatuto da capitalidade da Xunta de Galicia, e, polo tanto, eu creo que é unha cuestión de que teríamos que ver claramente, primeiro implantar esas medidas preventivas e despois, se non somos capaces de controlar os fluxos estacionados, pois ir a tasa. Pero eu creo que estamos facendo ao revés, primeiro implantar a tasa e depois querer regular os fluxos. Ben, eu o que creo que realmente apuntaba antes Ramón e parcialmente tamén María, que non se debe criminalizar o turismo, vale? E eu estou de acordo, eu creo que o turismo non se debe criminalizar. Eu son o primeiro que disfruto moito viaxando e disfruto tamén vendo como outra xente coñece o meu país e disfruta do meu país. Por lo tanto, eu son consciente do papel tan relevante que xoga no terreo económico nunha cidade como Santiago de Compostela. Oxalá non fora así, tamén o teño que dicir, oxalá tiveramos unha economía un pouco máis diversificada e un pouco máis equilibrada, porque o peso do sector servizos en Santiago é excesivo e, en cambio, o do sector industrial é excesivamente pequeno. Oxalá tiveramos unha economía máis diversificada e máis equilibrada, pero é a que é, non? E neste momento, indudablemente, xoga un papel relevante. Ahora, igual que non hai que criminalizar o turismo, tampouco hai que criminalizar a quen cuestiona ou pon en riba da mesa algunhas externalidades negativas do turismo, non? Porque negalas, pois eu creo que negala a realidade, non? O turismo ten cousas moi positivas, pero tamén ten algunha negativa. Algunha negativa é que o que temos un problema importante de vivenda hoxe en Santiago, quer dizer, hoxe están pasando algunhas cousas que non pasaban hai 15, 20 anos, non? Cando viñen a estudar a Santiago, pois os pisos de estudantes eran os que eran,
pero non había problema para topar piso de estudante. Hoxe hai problema para topar piso de estudante porque é moito máis rendível para moita xente alugar, ainda que sexan uns poucos meses ao ano, como piso turístico, que alugar de unha familia ou a un grupo de estudantes. Bueno, é un problema. É un problema que a zona histórica pois este baleirando de veciños e veciñas habituais e, polo tanto, pois o tecido comercial do pequeno comercio do casco histórico este moi volcado no tema turístico. Non vou facer o de sempre das tendas de souvenirs, que non teño nada en contra das tendas de souvenirs. Cando viaxo, compro imáns como moita xente en tendas de souvenirs. Tampouco criminalizo, non? Pero gustaríame que a zona histórica de Santiago fora algo máis que iso, non? Entón, esas externalidades existen. Vanse a resolver ca taxa turística? Evidentemente non. Pero a taxa turística pode redundar en recursos extras ao Concello para poder abordar algunha das cousas, por exemplo, das que comentaba Ramón, María ou Paco, que eu creo que teñen interese? Pois eu creo que sí, non? Entonces, e remato con isto. Falaba María antes de falta, o sea, de inacción por parte do goberno municipal ou por falta de liderado e tal. Eu, en termos absolutos e mirado en perspectiva histórica, eu podo dicir, pois sí, nos últimos 20 anos, para min, Santiago baixou de estatus político a nivel galego. Eu creo que é así. Ahora, creo que é injusto neste caso o actual goberno municipal se lle pode acusar de moitas cousas. Ahora, de inacción e de falta de goberno neste tema, non. Que se hai algo no que eu creo que teñe unha posición valente e arriscada, políticamente esta, quero dicir, este é un goberno que en pouco tempo e estando en minoría, pois puxo en riba da mesa un debate que larvado levábamos moito tempo falando del, porque eu anda que non levamos aquí algúns dos que estamos aquí, tertulias e tertulias, faladas da taxa turística, pero vais implementar agora, non? E tamén da regulación dos pisos turísticos, que tamén é un tema conflitivo, complexo e moi difícil. E eu creo que en ambos casos, pois con máis fortuna, con menos fortuna, cada un terá a súa opinión, pero que non se pode acusar ao goberno de Santiago de non ter unha valentía política e, segundo, ter alternativa e propostas concretas. Logo, gustarán máis ou gustarán menos. E, por último, eu sigo insistindo en como se debe facer. Eu creo que a Xunta deberá ser algo máis que simplemente autorizadora, non? Dunha cousa deste tipo. Eu creo que a Xunta de Galiza non debe abdicar da súa responsabilidade colectiva co país. Eu creo que o lóxico sería que regulara algún tipo de imposto turístico con carácter xeral e a nivel galego, e a partir de aí os concellos que se quixeran inscribir a poder dotarse dese imposto, pois hai un acordo bilateral entre ese Concello e a Xunta de Galiza. Pero o lóxico, para min, sería que fora a Triga quen recaudara e que, por tanto, pues, os propios instrumentos tributarios que ten a Xunta de Galiza, como se fai, por exemplo, co canon eólico. O canon eólico non é unha negociación bilateral entre un Concello e as eólicas que se instalan no seu parque, quer dizer, quen recauda eso é a Xunta de Galiza e despois, posteriormente, redunda no propio Concello. Gracias, Rubén. María? Recollo o guante aquí o compañeiro a Rubén, concordo en certas cousas, si é certo que unha posición valente por parte do goberno de Goretti, pero tamén hai de decir que entre valente e temerario está a prudencia. Entón, antes de poñer eso, pois unha taxa turística, coido, como ben sinalaba Paco, que cumpre un estudio ben cuantificado, cualificado, co para que, como vamos a facer, en concordancia ca Xunta de Galicia. Son temas tanto a taxa turística como o tema das vivendas turísticas, que hoxe non nos dá tempo a falar, pero que ti agora xa adiantabas e que será motivo de debate pois en outra ocasión. Son temas de calado non só local nin autonómico, atreveríame a decir que incluso a nivel nacional, non? Porque afecta a moitas comunidades autónomas e a moitas cidades, polo tanto é un tema complexo que hai que tratar con calma, con prudencia, e que debe de ter unha norma e unha regulación. En eso si estou de acordo co que ben sinala Rubén, non? O problema de vivenda é evidente en Santiago, por iso eu na anterior intervención decía que antes de implantar unha taxa turística o que temos que responder aquí en Santiago, para min, é
que tipo de cidade queremos, que tipo de turismo queremos e que modelo residencial queremos, non? Entón, vai un pouco todo parello, porque unha cousa repercute na outra. O problema que ti sinalabas para os estudantes hoxe en día, que bueno, pois cando nos estudiábamos non pasaba, é evidente. O Concello de Santiago ven recentemente, efectivamente, Goretti, de poñer en marcha esa regulación, non? Para as vivendas turísticas, que concordo que para min é un acerto, ten que haber unha regulación deste tipo de vivenda, non? E en ese sentido, pois sí penso que é un acerto, non? Hai que regular mercados emerxentes, como é o tema da vivenda turística, porque afectan os cidadáns no seu día a día, e o modelo residencial pois ten que ser parello e ten que poder ser complementario a unha realidade que son as vivendas turísticas, que nos guste ou non, viñeron para quedarse, non? Como cando foi a chegada dos Uber ou outros servicios que nos poden gustar ou non, pero nun mundo global no que vivimos, pois veñen para quedarse e necesitan dunha regulación. Pois moitas grazas, María. O certo é que, efectivamente, noutro debate ímonos a dedicar, a lo mellor, ou seguramente teremos que facelo tamén monográficamente, o tema da vivenda, que evidentemente é serio importante e de emerxencia neste momento, non somente na nosa cidade, senón en xeral no país. A min gustaríame xa simplemente puntualizar un par de cuestións. A primeira, un recoñecemento público de que hoxe eu teño feito un robo a Rubén, porque o certo é que a expresión de o turismo é a Citroën de Santiago, o certo que eu lle escoitei sempre cando estábamos de concelleiros a Rubén, polo tanto podo dar fe de que efectivamente eu estaba pensando ahora, Rubén, o exemplo puxo Paco. Pois foi cousa túa. E o certo é que o digo porque, sí, é certo, eu sei que Rubén, bueno, ninguén dos que estamos aquí, pois somos partidarios dunha turismofobia en absoluto, non? Unha cuestión tamén a que dixo María, de que é certo que máis alada dunha posible tasa turística xa se está recadando diñeiro de impostos grazas directos e indirectos do turismo, pois é certo, tanto de toda a xente a que atopa o seu traballo, que paga o IRPF, temas de IBI, imposto de sociedades, etc. Se calcula, o último dato que eu teño é do 22, e se non me lembro mal, son 30.000 millóns de euros para todo o Estado. Vale, o que non está mal. O que non está nada mal, as expectativas son que vai incrementarse, non? Con respecto ao tema do papel da Xunta de Galicia, bueno, eu penso que temos que ter en conta que cada administración ten as súas propias competencias, o veremos tamén cando falemos de vivenda. Polo tanto, bueno, alguén podería decir que a Xunta se pon de perfil neste tema, o certo é que non está poñendo paus na roda, hai que decirlo. Esta tamén, a cada quen, hai que darlle opción. Non está poñendo paus na roda, pode ser que non vexa moi claro o tema da tasa turística, o impacto que pode ter, porque a xente sigue visitando as cidades. Bueno, Barcelona e Baleares siguen visitando as cidades, pero nos 3 anos seguintes a implantación da tasa, o certo que houve unha baixada. Despois se recuperou, despois xa viu o COVID, non? Polo tanto, non sabemos exactamente o auténtico impacto que vai ter, non? É certo que podría tomar unha decisión, como di Rubén, a Xunta de Galicia, de implantar eles unha tasa para os diferentes concellos, e polo tanto que os concellos asumiran. Bueno, o que fixo neste caso foi dicir, a miña competencia é facilitar o marco, e o facilito, agora cada quen que toma as súas decisións, porque non o teño claro. Eso tamén pode ser, non? Bueno, a verdade é que eu penso que xa estamos no tempo de rematar esta tertulia. Moitísimas grazas aos tres, moitísimas grazas Ramón, moitísimas grazas Rubén, moitísimas grazas María por darlle o impulso por este bautizo, ¿no?, que tivo a tertulia política de Radio Líder Santiago. Esperamos tervos en máis ocasións tratando outros temas tamén de interese para a cidade. Moitas grazas, espero que fora de interés para que nos estivera escoitando. Os emplazamos para a próxima tertulia a semana que ven.